En Casa San Pedro, en Brión, crían capóns, patos e coellos que alimentan con produtos da horta. O que non consume a familia véndese fora a través de internet. Como esta hai outras 19 granxas en Galicia. E todas funcionan en rede. A través da páxina web Granxa Familiar, os clientes pódense poñer en contacto directo cos granxeiros. Aquí atoparán os produtos da terra, dende carne de becerro das montañas do Xurés ata ovos de galiñas criadas ao ar libre e alimentadas con fariña de millo. A idea de Granxa Familiar partiu dun grupo de investigación da Universidade de Santiago cun obxectivo claro: incrementar as rendas familiares no medio rural galego, introducindo no mercado a produción tradicional de autoconsumo familiar. Para elo crearon esta páxina web na que se ofrecen vídeos, sons e fotografías de cada granxa, os prezos e os sistemas de envío. A partir de 2004-2005 aproximadamente fixemos un estudio en dúas granxas ou dúas cooperativas leiteiras, unha en Feiraco, a provincia da Coruña, e unha en Irlanda, no condado de Cork. Bueno, a raíz desa investigación que fixemos, nós habíamos cuantificado que máis ou menos cada familia produtora galega teña unhas rendas de 17.000 euros anuais dos produtos que les dedicaban ao autoconsumo e incluso produtos de excedencia que lle daban aos animais. Os clientes curiosos poden visitar as granxas para coñecer en directo como se cultivan e como se elaboran os alimentos que consumen. Granxa Familiar logrou acordos de colaboración con empresas de transportes pro envío de produtos a prezos moi competitivos. A iniciativa pretende facilitar o comercio sen intermediarios entre as granxas familiares e os consumidores. Un dos obxectivos principais que temos no proxecto de Granxa Familiar é, digamos, que a separación dos intermediarios, é dicir, que tanto o produtor como o vendedor vendan e paguen un precio xusto. En Galicia existen milleiros de granxas que conservan o tradicional policultivo e que colleitan todo tipo de hortalizas e froitos. No programa Natureza visitaremos algunhas destas granxas familiares que apostan por un modo de produción máis ecolóxico e respetuoso co medio ambiente. Son experiencias exemplares.